Velvet Bonneplay, douxe a benvida. Velvet Bonneplay, douxe a benvida. Todo sería máis doado se alguén o fixese por ti. Un avatar, un ser que crea segundo o que necesites, con as para voar ou pernas de cabalo para correr lonxe, ben lonxe dos zombies que tes ao teu redor. Mortos viventes sen outra vontade que a de encher o mundo de zombies como a eles. Lonxe dos trolls, que baten contigo, te empuxan, pisan e esmagan. Lonxe da xente que te mira como se foses un extraterrestre. O avatar fai o que ti non podes facer, pero segue sendo ti, só que moito mellor, noutra realidade. Choicer avatar, escolla avatar. Cabeza de tigre. Non, de pantera. E as pequenas non, grandes. As grandes, brancas. E a armadura enteira non, só no peito e nas costas. E vou de vermello, e de púrpura. Mellor de negro. Nomer avatar, nome avatar. Ars, espera. Ars xo. Non, un número, o aniversario. 15 do 1. Ars 151. Moi longo. Ars 15. Iso é, Ars 15. Velvet Bonneplay, Ars 15, douxe a benvida. Ars 15. Preparada, imos xogar. Corre, corre! Que fas? Corre! Non penso correr, quen corre non gaña. Vou acabar co zombi. Nin parto nin lúos, eu non quero lutar contra un zombi. Tarde, xa entraches no meu xogo. Porque o bicho ese me perseguía. Non teñas medo, está morto. E medio podre. Por certo, que armas levas? Un escudo e un arma. Non importa, craftea unha mentre eu distraio ao noso amigo. O que sería amigo non é. Mira unha cousiña, como crafteo? Tens razón, isto está deserto. Non hai nada para craftear nin palotear. Nin sequera podemos farmear, aunque este non sexa o momento. Non podemos nin futear, nin fardear, nin nada diso que dis ti. Ti és un pouco noob, non? Non creo, non sei o que é. Pero tes un escudo. Sí, teño. Escollino ao comezo, B grande, por si acaso. Pois cando eu diga, lanza o escudo cara arriba. Cara arriba, por que non yo lanzo zombi e así fuximos? Porque detrás de isto veñen máis. Ah, xa. A de tres. A de tres. Unha, dúas... Agarda un pouco, lanza o escudo despois de que digas 3 ou cando digas 3. Que máis ten? Se queremos facer algo sincronizados, eu teño que saber. Está ben, lanza o escudo cando eu diga 3. Vale. Unha, dúas e tres. Conseguímolo, desapareceron e se deixar rastro. Sí, o lume acaba con todo. A ver, ti tiveches a idea de lanzarlle esas bolas, pero eu acho dai un chisco, non? Non está nada mal para alguén que acaba de entrar no xogo, non? Non, non está nada mal. A vaga do deserto! Moi buenas chavales, aquí estamos nun novo directo. Aquí Ricky Naranja comentando o increíble final do reto Criaturas Escuras nun perfecto dúo de avatares Rebel 24 e Ars 15. Aquí estou acompañado de Mark 02 e Valentine 981. Para quen non saibades, Criaturas Escuras é un dos xogos favoritos do momento. Primeiro, hai que escoller o avatar e poñerlle os complementos. As de águia, de dragón, de bolboreta, de morcego, de cabaliño do demo. Teredes que enfrontarvos ás tebras no pantano das aterras de Hermas para conseguir a vaga do deserto, un diamante que vos fará gañar 3.000 euros. 3.000 euros, bebés, 3. 3 ceros, gameiros e gameiras. Pimba, toma, vela aí! Apuntade Ars 15, ARS15. Espectacular, espectacular. Antes de chegar ao deserto pasou por todos os niveis, Wow! Increíble! dando mostra do seu dominio ao mundo das tebras de Criaturas Escuras.
Cando chegou ao pobo abandonado de Vilanegra, atrapou aos lobisomes e atounos con fíos de prata, atounos como a chourizos. Si, plas! Colleu as moedas da súa recompensa e meteunas no peto para poderlle pagar ao barqueiro e chegar ao inframundo. Pero tiña que loitar contra os seres do río Ania, se non quería caer á auga e desaparecer no encoro do aburrimento. E si, fixo, arrivederci monstros, case sen escudos e sen vidas, a propia Ars 15 chegou ao deserto de Rochas e ali foi cando apareceu Rebel 24, un avatar acabado de chegar. Rebel 24 decidiuse a campear, de ir de aquí para alá coma de paseo, cos riscos mínimos, intentando aguantar a maior parte de tempo sen meterse con ninguén. Para eso tamén hai que valer, bebés. O único para que usou o seu escudo foi para que Ars 15 explotara as bolas de lume e todos os zombies que deambulaban polo deserto desvanecéronse. Vai, pequenos putrefactos. E zas! Premio! Super premio! A bágoa do deserto, nada máis e nada menos. Para quen non saibades, Ars 15 e Rebel 24 gañan criaturas escuras. Sei que morredes por saber quen son, eu tamén. Pero non queren nin que os vexamos nin polas cámaras nin que saibamos a súa voz real. Así que, gameiros e gameiras, quedades coa gana. Sexas quen sexas, Ars 15, grazas por xogar, love you. E ti tamén, Rebel 24, sigue así. Despídome xa, bebés, ata a próxima. Sayonara, Valentine 981. Mart 02. Ricky Naranja. Xa marcharon. Eso que sí, sacas cartas de canto enrolado. Menos mal, todo o día voando polos aires. O sea que pensei que ia ser un día tranquilo. Estás ben, NPC? Estou, que remedio, isto me está acabado. Cada ano paso peor de estar voando e caendo, nin que fosse os avatares de Marvel. Estás ben, Z4? Intentei controlarme, pero xa sabes, ás veces, como opción de partida, Estou. Emocionante, sí, totalmente emocionante, diría eu. Non sei como non se cansan de estar facendo sempre o mesmo. Voltea, xira, corre. Xa se podían aficionar a acariciar gatos. Ou a lectura, así tería pelos erros de orbital. Non te poñes así, Z4. Sabes que para elas somos importantes. Grazas a nós, son capaces de escapar da súa realidade, de desconectar da súa vida, de esquecerse dos problemas. Problemas, voulles dar eu problemas. Xa me gustaríame a min ver como solucionarían elas agora para poñer o novo brazo no corpo. Queres un ibuprofeno? Creo que teño aínda un guardado do nivel 2 cando tivemos que facer de sopas asesiñas e nos tiñan que dar cos marteles gigantes na cabeza. Menuda migraña ao día seguinte. Veña, non vos queixedes tanto, se ao final pasámolo ben, non si? Ademais, aínda quedan moitas misións. Veña, tes razón. Imos un reto ás termas e recuperamos ben os nosos píxeles. E a ver se hai sorte nos deixan descansar un par de horiñas. Sentade, veña. Que faz? Trae? Ei, queredes ver que ten Sariña no móvil? Sentade, veña. O móvil morreu! Tes máis de manteiga. Todas tías de manteiga. É manteiga girl. Ora os sitios. Ese troll estragou o móvil. A quen chamas troll? A ti. Silence. Please. Era unha broma, profe. O que pasa é que ela non sabe xogar. Sei xogar mellor que a ti. Seguro. Stop. Agora imos coa clase de inglés. Despois falo coa vosa titora. Fixeste todos os exercicios que vos mandei onte? Profe, é que onte era a final de Dark Creatures e tiñamos que velo. Non son profe, son teacher. Que reto? O do xogo. Ah, un videoxogo. Non entendo como podedes pasar tanto tempo vendo como outras persoas xogan. Porque é a canle de
Valentine, Mart e Ricky Naranja. Sabes quenes son, non, profe? Non, non coñezo. Tes que coñecelos. E o xogo de Dark Creators é moito mellor que Wolf Hunter. Non entendo como suspendedes inglés coa cantidade de palabras que sabedes. É que non xogas, profe. Debe de ser iso. E quen gañou? Ars 15 e Rebel 24. Teñen nome de virus. Ars 15 xa gañou outros retos e non compra nin vidas extra nin complementos. Onte entrou na partida Rebel 24. Pois veña, imos aproveitar ese inglés que sabedes para dar a clase de inglés. Que inglés? O que estás falando. Eu? Poder o baño. Podes. Silence! Cris? Non, son Sara. Chegas cedo, non? Non me encontro ben, vou ao meu cuarto. A comida case está. Non teño fame. Se non tes fame, faz por tela. Levo horas cociñando. Estuda, sobre todo inglés. Cris? Que? Fala con Sara, non sei que lle pasa. Vale. Papá, Sara ten a porta pechada. Pois berra! Sara! Papá, Sara ten os cascos postos e non me escoita. Pois berra! Sara! Que? Isto é como falar con fantasmas. Oes voces, pero non ves a ninguén. Sara, espabila! Que queres? Papá dixo que che pasaba algo. Non me encontro ben, voume deitar. E a comida? Non teño fame. Papá vai vir e vaiche quitar o móvil. Total, un troll estragou un troll? Un da clase. Un troll? Un da clase de trolls? Bo, xa sabes, un cafre deses. Cafres hai moitos, e por iso estás mal. Espera, que vou a por un móvil vello que debo ter por aí. Ven, anda! Dille papá que quero descansar. Debesme unha, ou dúas, ou tres. Queredes ver dunha vez? Vou! Sara! Sara vaise deitar. Pasa a vida pasmando. Non veres tanto, papá, vas quedar afónico. É que ninguén me escoita, ninguén me escoita. Como pode ser isto? Que hai de comida? O que está no prato. Traballo como un escravo. E por encima teño que suplicar para vernos as caras. Vamos quitar todo, os ordenadores, os móviles, os tablets, todo. Papá, anda. Hola, gamiros e gamiras de todas as idades, aquí Valentine 981 para comentarvos unha nova chegada ao noso universo, o xogo Revenge. Imaginade un mundo cheo de amenazas no que os extraterrestres atacan pola noite como a mosquitos e nos chupan minutos da nosa existencia. Pero aquí os minutos son puntos. Vosos de ninguén máis. A non ser que vos rouben. Podedes atacar, defendervos, facer alianzas con outros xogadores e xogadoras. Incluso podedes ir á nave nai dos mosques e dos mosquitos extraterrestres e apoderarvos de todo o tempo perdido. O premio é quedar finalista na Superfesta Internacional dos Xogos e participar no gran reto virtual. Cartos e fama, fama e soa, sona e cartos e adoración mundial, foguetes artificiais. Tamén podedes perder o tempo e que alguén o leve no voso lugar. Que facedes escoitándome o estreno do videoxogo esta mesma tarde? Vémonos en Revamp. Abride ben os ollos, cubrid as costas, poñedevos protectores contra calquer tipo de mosquito. Mosquito tigre ou mosquito verde marciano. Nunca se sabe. Tiruriru, tiruriru. Sayonara. Ben, gañastes tempo. Ben, gañastes tempo. Partida de dúos party. Outra vez ti? Veña axudar. Teño controlado. Non creo, a parede non está feita. Pero trouxen algo para eses moscos. Señal, vai por eles mentras te termina o muro de contención. As partículas entradas. Viñeches para falar? Exactamente. Teño unha arma nova, a planta carnívora.
Ben, gañastes tempo. Ben, gañastes tempo. Revamp! Que significa iso? Que conseguimos cambiar o escenario. Non hai mosques. Agora é máis alegre. Iso vai por gustos. O caso é que non me eliminaches. Prefiro xogar contigo. Podemos ir ao teu escenario e temos outra vida. Eu teño fame. Como algo rápido e volvo. Eu teño sono. Puntuación no primeiro lugar, As 15. No segundo, Rebel 24. No terceiro, Chinapún. No cuarto, Paifoque. No quinto, Trond González. No sexto, Martes 13. O resto está fora. O tempo enviado á nave Nai. Segue a loita por gañar vidas en Revamp. Xa marcharon. Sí, penso que sí. Algo escoitei de que querían comer. Que aproveiten elas que poden. Eu penso que non vou poder comer nunha semana de tanto insecticida que traguei. Bueno, al menos esta vez non nos esmagaron con matamoscas gigantes. La última vez estuve con lumbago 5 días. Vistedes este novo sistema de puntos? Min, o que non sei é que Trimelles entrou por matarnos a nós. Xa podían inventar algo para dar puntos por facer cousas boas, non? Sí, parece mentira que non coñezas como funciona o sistema. Pareces novo. Xa me dirás ti, puntos por esmagar, puntos por asfixiar, puntos por golpear. E agora ata poden roubar os puntos entre eles. Os puntos para o supermercado, por favor. Bueno, non te peñas tan profundos. Ao final son cosas de nenos, xa sabes. Sí, iso dime, pero tampouco lle esa gracia. A ella gustaría que na súa vida real estivesen pegándolle patadas e puñetazos para conseguir máis puntos e máis cartas. Xa me gustaría a min traspasar un día neste xogo. Que un día, a máis, con 5 minutos, xa lles chegaría. Vaya, sí que estás enfadado hoxe. E díxete co píxel equivocado ou que? Bueno, razón tes. Vos pensade que os humanos sois conscientes da sorte que teñen? Pois, que queres que che diga? Hainos que sí e hainos que non. Pois se fose eu, farías espabilar como fose. Mira que andar vivindo aventuras en mundos virtuales en vez de vivir aventuras en mundos reais. Bueno, non o digas moi alto ou queres que nos quedemos sen traballo. Bueno, iso tampouco. Unhas vacacións tampouco nos iría mal, que este traballo eche ben sufrido. Ás veces penso nos tamagotchis, eses sí que viven tranquilos. Ti pensa que eles na vida real tamén teñen os seus problemas. O que pasa é que ás veces é máis doado escapar deles e meterse neste mundo onde os golpes non doen. Amigue, estás preocupada por Sara? Que lle pasa? Que pensas que está poñendo máis enerxía en vivir nesta realidade que na súa vida real. E isto xa sabemos como acaba. Non é a primeira vez que o vemos. Xa sabemos a que te refires. Algo oitei de que lle pasou a Sara no colexio con ese rapaz. Sí, eu tamén me enterei. Mira que hai parvos polo mundo adiante, É un paro ben real, ademais. Por eso Sara busca refugio nesta realidade, para que os golpes aquí non amanten. Xa, pero eu espero que algún día se poida dar conta de que o que necesita non é forza para dar golpes, senón forza para erguer a voz e poder falar sen medo. Ninguén ten dereito a tratar mal a ninguén e non se pode vivir con ese medo. A vida é curta para como non aproveitala. Se ese rapaz lle molesta, que se fastidie. Que sí, que hai que vivir. Carpe diem, Hakuna Matata, life is life. A vivir que son 2 días, todos para un e unha para todas. Sí, xa pillamos. Bueno, confiemos en que Sara abra os ollos e decida non perder o tempo que de verdade importa. Que queres? Tráeche comida, levas horas no cuarto.
Horas? Cantas horas? Teño que pasar ao seguinte nivel. Primeiro terás que comer. A papá vai a dar un ataque. Non escoitaches? Non, hai un invento xenial que se chama cascos e que tapa as orellas. Por certo, que faz desperto? Fun dar unha volta despois de cear. Vai unha noite estupenda, nin fai frío, nin choiva, e hai concertos na rúa. Ajá, Vin xente da túa clase. ajá, Estaba Alex, Simón e Xela. ajá. Deberías deixar que che des o aire de cando en vez. Estás pálida, como unha morta. Mira, este é o tempo que gañei. Son a que ten máis tempo. Para que? Para que? Para que tes tanto tempo? Para esmagar os mosques. Son mosquitos extraterrestres. Chegaron para chucharnos o tempo. Ainda ben que só saen de noite. Na nave nai teño unha especie de almacén de minutos, horas, segundos... Ah, estás falando do xogo. O Revamp, non escoitaches falar del? En que mundo vives? No meu mundo non hai mosquitos extraterrestres. Pero hai trolls. Trolls? Sí, escachan os móviles e métanse con que non lle rin as grazas. Son cruéis e nunca descansan. Non sabes por medo? Non saio porque cando xogo no ordenador teño control, podo con calquera. Pero tens que vivir tamén neste mundo. Que remedio? Come algo, anda, que pareces unha zombie. Que dis de zombies? Estás xogando ao Death People? Non, digo que non comes comida normal, que tes os ollos vermellos e que te estás convertendo nunha zombie. Non teño cerebro. Queres calar? Queres comer? Fora! Cerebro. Marcha dunha vez e déixame tranquila. Non tes forza nas pernas de estar todo o día deitada. Cerebro. Ola, gameiros e gameiras. Aquí Marcel 2 presentando o universo de videoxogos. Como ides co Revamp? Xa tedes un avatar favorito? O meu, por suposto, é Ars 15. Pero iso é perigoso, moi perigoso. Danger, luz vermella. Agora, os seus rivais querenlle facer un wombo combo a Ars 15 e quedar co seu tempo, co seu marcador. Así é o xogo. Non te fíes de ninguén. Cando pensas que unha persoa está do teu lado, pode non estar. Por exemplo, Rebel 24 uniuse a alianza para acabar con Ars 15. Sí. Rebel 24 que axudou a Ars 15 cas súas plantas carnívoras. Poderá Ars 15 facer que fracase o maior wombo combo do momento? Non tedes ganas de averigualo? Pois conectadevos ao novo escenario do xogo Riven. A que estades agardando? Sayonara! Non volo vou poñer doado. Levo moitos xogos ás costas. Conseguirei gañar sen a vosa axuda. Está por todas partes. ¡Acción! Se queres vivir, tes que bailar. Eu non sei bailar. Pois aprende, ou os mosques irán a por ti. Ves como sabías bailar? Solo falta bache práctica. Conseguimos cambiar o escenario. Agora é máis alegre. Iso vai en gustos. O caso é que non me eliminaches. Prefiro xogar contigo. Eu prefiro gañar. Podemos empatar. Hai un premio, só un. Ir á superfesta dos xogos e competir no gran reto virtual. Teño fame, como algo rápido e volvo. Ti sempre tes fame, non che importa nada máis. Sí, e a ti? Tamén. A veces aburrome de estar sempre correndo, atacando ou defendendo. Así é o xogo, se os demais xogadores non che desen os seus puntos, non estarías aquí, non sabes aproveitar o tempo. Eu creo que sí. Sara, se non saes, bota a porta abaixo. Que pasa? Pasa que levas horas aí metida. Hoxe non hai clase. Xa, pero haberá que facer outras cousas. Que cousas? Lavarse, comer, falar coa familia. E dalle con comer. Teño comida de sobra. Sai dunha vez. 5 minutos. Se non saes en 5 minutos, volvo a buscarte. Sara! Outra. Sara! Que? Ten un móvil para ti. Pasoumo Alex. Vale. Vale, que lle das decir, esa alma increíble, fantástica, e dalle as grazas de Alex de parte miña. Sí.
Hoxe papá comida unhas hamburguesas. Oxe, non podo. É sábado. Xa, pero quedei para repasar o exame de inglés. Con quen? Con xente da clase. Con Xinapún, Rebel 24, Tros González e Martes 13. Como sabes esos nomes? Acaso estuveche xogando revamp? Eu non preciso gañar tempo, pequeña son miña, ni facer revamp. Eu non son unha zombi, teño máis tempo e máis vida que a ti. Teño máis tempo e máis vida que a calquera. Son rápida, son áxil, son forte. Estou no top de xogadoras, gañarei o revamp e terei milleiros de seguidores e seguidoras nas redes. Mercarei unha pantalla xigante e non volverei sair da miña casa, con piscina, para cando cheira podre. E vivirei soa, sen pai e sen irmá chamando á porta. E non haberá sabe de lingua, nin de matemáticas, nin de inglés. Xogarei o que me pete e se teño fame pedirei pizza. Gústame a pizza e a piscina, convídasme. Non. Comer pizza soa é moi triste. Nos videoxogos podo ter millóns de amizades. E ademais ser outra. Tamén pode ser ti, pero de outra maneira. Non me gusta ser eu. A min caesme ben. E é moi divertida cando bailas. Pero se eu non bailo nunca. Todo o mundo baila. Sara! Cris! Esperamos por ti. Non esperedes, conseguirei todos os puntos posibles, todas as vidas, e cando gañe a Superfesta Internacional dos Xogos, saberedes quen son eu en realidade. Aproximación a nave nai, full spin. A cápsula de Rebel 24 non ten enerxía. Código vermello, red. Xa sei. Estás fora, Rebel 24. Vou gañar. Aínda que puxeses satélites e planetas no meu camiño para que me esfranase con eles. Xa sei. Non vai chegar a nave nai. Non che quedan puntos. Os teus aliados deben botar lume polas orellas. Código vermello, fallo no sistema da cápsula de Rebel 24. Red. Estás a piques de convertirte en lixo espacial. Non entendo, saímos a vez e cormemos puntos ao marcador. Pero ti perdeches o teu tempo, Rebel 24. No canto de ir directo a nave nai, entretivecheste poñéndome retos. Era parte do xogo. Pensabas que como todos os avatares te apoyaban, non podría ganarvos a todos. Pero podo, ninguén me coñece, son máis forte do que creedes. Cuidado, Ars 15. Vas moi a modo. Acción, non ten distraias. Corre, rum. Agora que é a que non corre. Cala e corre. Non me metades presa. Corre, Ars 15. Queda pouco para chegar. Colle os puntos de Rebel 24. Corre, ram. Abandona de correr. Isto non é xusto. Nada neste xogo é xusto. Un contra todos e todos contra un. Parecese moito a realidade. Parecese demais. Eu non son Sara. Eu son un avatar. O seu avatar. Vivo mentras dura a partida. Nun mundo virtual. Aínda que podo morrer varias veces e volver sen problema. Teño tantas habilidades como podes escoller ou mercar. Todo se pode mercar. É moi divertido correr, saltar, voar, pelexar, crear construcións, dirixir un equipo, triunfar ou mesmo fracasar. Sempre hai outra oportunidade. Iso sí, tens que seguir as reglas. Agora, por exemplo, o xogo parouse porque Sara negouse a seguir as reglas. A Sara, de súpeto, molestanlle as ordes e a velocidade da carreira. Eu, o seu avatar, podería seguir competindo contra outros xogadores en outros xogos cada vez máis difíciles, pero só existo se ela quere. Existo para competir. E desaparezco se non compito ou se perdo, que ven sendo a mesma cousa, e non pasa nada. Os avatares facemos o que nos mandan os seres humanos que nos crean. Sara, o ser humano que me creou, abúrrese, que é o peor que pode pasar nun videoxogo, o aburrimento. Sara máis eu queremos máis, queremos sorprender, queremos que nos sorprendan. Xa sabemos como gañar, e despois que? Desta vez imos xogar dentro do xogo, coas nosas propias reglas. Imos perder o tempo, non nos importa, podemos comenzar de cero. Eu son un avatar e a pantalla é un marcarse, pero Sara pode escapar. Para min non pasa o tempo, pero fora daqui o tempo corre e a xente medra. Hola, gameiros e gameiras de todas as idades, aquí Valentín 981 a piques de morrer dun ataque ao corazón polo que pasou no xogo Revamp. Por primeira vez, un avatar na historia renunciou a gañar. Ars 15, o favorito, Ars 15 que deixou atrás o seu rival Rebel 24.
preferiu ser lixo espacial antes de gañar. E iso non é o peor. O peor é que non temos finalistas para a Superfesta Internacional do Xogo e temos que comenzar unha nova partida de revamp. Que será de nós, gameiros e gameiras? Non choredes, bebés. Teño boas noticias. Agora o Neo Rivem ten novos escenarios para que podades xogar a voso xeito. Poderedes escoller os vosos retos, aforrade tempo e apostade todo contra a nave nai. Un momento! As 15 queren entrar ao directo! Hola, son Sara. Vaya, unha rapaza. Sí, as rapazas tamén xogamos. Sara, por que abandonaches a final do revamp? Eu non abandonei, non quixen gañar. É o mesmo. Non é o mesmo, seguín no xogo. Deixaches de xogar. De súpeto, deume por pensar que os xogos rematan, pero que nós seguimos nos nosos cuartos, agardando a que saia outro, atacando. Antes de conseguir o premio. Por que temos que conformarnos co que nos dean? Por que non creamos os nosos propios xogos? Os avatares cambian, os trolls cambian, ata os zombies cambian. Eu quero cambiar. Sara, xogas para ser alguén? Na vida real podo ser eu. Na vida real o tempo é meu. Daquela, a historia acabouse. Xa non volveremos ver ese avatar nos finais dos grandes xogos. Non sei, se cadra creo outros avatares. E aí estarei eu, querida, para celebralos. Apuntaste unha partidiña no Neo Rivem? Non. Ata a próxima, March 02. Sara, parece que xa deixou de xogar. Hola? Hola. Sara? Non, son Rebel 24. Vaya, outra rapaza. Xa ves. Benvida, Rebel 24. Benvida, ninguén quere falar con quen perde. Rebel 24, tienes todos os puntos para gañar. Era un perfecto wombo combo. De algún xeito gañei, Rique Naranja. Quería dicircho. Non entendo, pero por que temos que volver a empezar unha partida? Diso se trata, non? De seguir xogando. Pero o Rivem e o Neo Rivem xa son historia. Sempre andas co mesmo, abúrresme. Queres que che cante algo? Non estamos aquí para cantar, Rebel 24. Chámame Chris. Hasta que Vou me despedir esta conexión. Ella no Hasta se próxima, me gameiros e espera. gameiras. Está entrando el labio. Canto tarde esta en pecharse. Por que non se pecha? Vou sair Onde vas? ao parque. Ao parque? Ao parque? Sí, ao parque, que pasa? Nada. Con quen quedaches? Con ninguén. Apetecíame dar unha volta. Hoxe teño moito tempo. Podo ir contigo, é que papá está enganchado a un videoxogo de baile e quere que faga todo o tempo coreografías con el. Parece divertido. Que dis? Non cansa nunca. Leva horas xogando, nin parou para comer. Cris, veña, ven rápido, que este baile é moi complicado. Os pés móvense moi rápido. Como algo e volvo. Aprendesme uns pasos. Non íamos ao parque. Veña, uns pasos e despois imos. Papá, pon a voz máis alta. Ahora, abrir vou crear un avatar. Repito, aviso, vou crear un avatar. Ides ter que xogar comigo. E logo non digades que non vos avisei. Hello? Hola? Hai alguén aí? Non me gusta estar só, non quero estar só. Aviso, vou crear un avatar. Repito, vou crear un avatar. Despois non digades que non vos avisei. Ides ter que xogar comigo.